Como se entra nunha festa cando aínda non comezou a festa? 4 séculos de éxito veñennos dicir que hai un movimento imparable, xirando en todas as direccións, nun cruzamento entre os que chegaron antes e os que viven agora, pero nun punto de encontro que segue a ser o mesmo. Para que todo o mundo teña un pedacito, que encontre como que un pedacito da festa está feito para él. Sacando a rúa, desestacionalizándola, é como facemos que lle chegue a todo o mundo. E a faz moito máis dinámica, máis viva, diversa. Sempre tivo o seu lugar no mundo, na familia, nada inferior e, por suposto, con tanta decisión de mando como el. Ou máis. Non máis. Ou máis. Boas noites, Lugo! Vémonos no San Froilán. E para descifrar a festa que inaugura o outono galego, internámonos na organización, preto dos axentes culturais que abren as portas das murallas a todo o mundo que o queira vivir. Hai que entrar e asaltar os segredos que non se poden contar antes de poñerse en pé. Para min é o máis importante de todo San Froilán. Vir ca familia, estar xuntos, comendo polvo. Tienes de todo, cultura, ocio, fenomenal. Estás encantada? Sí, repetiré. Vimos todos os anos, temos aquí un fillo e un irmão. O domingo estivemos co fillo e hoxe co irmão. O bonito é meterse no mogollón. Ides ir aos concertos, ides ir de festa? Sí. Sí, todos os días? Sí. Dende hoxe? Sí, bueno, yo no sé. Tú non sabes? No. E por qué? Que plans tes? Non terás un mozo No sé, por aí? pero no. No? Yo sí. Tú sí? Quiero rayos de sol tumbados en la arena y ver cómo se pone tu piel dorada y morena. Buscamos quen nos fala dela, no presente de estar pensando en organizalo todo, quen sabe dende canto tempo atrás. De quen é culpa? De San Froilán ou máis dos Pelúdez? Creo que teñen a culpa a medias os dous, pero sí, esta festa non sería nada se non abrazara esa tradición que a sostén, que é o propio San Froilán, o Domingo das Mozas, os Pelúdez, a ofrenda a Rosalía, unha serie de cousas que adotan dunha identidade que non teñen outras festas e que as fan diferentes e que as fan moi nosas, e aí é onde nos agarramos e a partir de aí trátase de que adornemos iso ou o completemos ou o fagamos máis atractivo, non? Para o mundo moderno, non? Parte de espectáculos itinerantes, os que se fan todos os días durante as festas aí nese espazo creado por e para os nenos, con xogos interactivos, con espectáculos do mellor que hai no Estado, porque vamos escudriñando incluso cousas internacionais para que eso se convirta nunha mostra das maravillas que hai no mundo e que, porque eso enriquece moitísimo e os nenos abran os ollos e atopen ese recuncho do que falábamos, non? Así como os maiores atoparán pois, en este concerto ou moita xente na presencia das bandas de música, que esta non vamos a ter moitas, para que cada un, as orquestas, etc. Cada un ten que atopar o seu momentillo da festa para disfrutalo e eso é o difícil e eso é o bonito. Preocupa que todo se coordine, ¿no? Que a orquesta, saber que se eu teño un espectáculo na rúa ten que acabar unha hora porque xusto despois ten que entrar o camión para empezar a montar a orquesta porque os espazos son os mesmos e tes a Feira do Gando que é unha cousa preciosa e tamén tradicional e que está aí e que move a mogollón de xente, non só tens que preparalo, realizalo, sino que despois hai que conseguir que toda esa xente deixe o sitio para que poda entrar ao camión e monte a orquesta, etc. Non? Eso é o que realmente te saca o sono. E dices, olvideime de algo seguro. E iso é o que tal. E como innovar? Eu creo que non hai maneira de innovar, sino que estando atento. O traballo consiste tamén neso, non? Estar atento en que hai, en que se crea,
Ademais da música, a tradición tamén apuxeron esta mañá os traxes rexionais cunha exhibición e desfile, un acto que remataba coa ofrenda a Rosalía de Castro. Se se achegan ata Lugo, saiban que outra cita está no interior das murallas onde se celebra a Feira Medieval, que nos permitirá retroceder no tempo e pasear polos diferentes postos de artesanía. Para a tarde, ademais destas ofertas e do recinto feiral, a música continuará nas rúas máis céntricas e haberá xogos populares. Para entender mellor o éxito, a festa consolídase coa chegada dunha estirpe familiar, unha fábula que cambia co tempo e que ilustra ese continuo movimento entre espazos distintos. Unha parella normal que nunca morre, que é normal isto, quen son? E ti que crees? Espero sempre a unha resposta. Bueno, pero estou preguntando, facendo unha pregunta, A verdade, unha resposta. unha parella adorable. E tú, quen ves aquí? Sí, dúas persoas que se levan genial, pero que teñen tamén moito carácter, moito xenio. Por exemplo. Mentre existen matrimonios ou parellas que veñen todos os anos ás festas a disfrutar a tope, existen os peludos. Renovar, normalmente sempre facemos o que acontece durante o ano máis ou menos, non? Algún feito que sucedera... Igual que a sociedade. Igual que a sociedade. O renovarse a sociedade renovamos nos, por suposto que estamos dentro dela. Sí, pero dende 1997, saindo á rúa... Sí, pero eso mantense... Bueno, esta é unha conversa que tivemos ela e eu moitas veces, moitísimas. É dicir, bueno, a ver, o primeiro ano sobre todo, e o seguinte, de decir, oye, a ver, nunca iremos chabacanos, non faremos o ridículo coa nosa xente do rural, non estaremos tal. Bueno, pois, quero dicirvos que a partir do segundo ano e medio, 2, bueno, a xente... Disfrutamos con eles. Era impresionante. Adiós, Pelúdez, Ciro! Todo o mundo te abrazaba, te quería decirnos, este é o personaxe que quería esa persona na mente, non? Que a tiña aí, non? E a xente nos ri dos Pelúdez, ricos Pelúdez. Correcto. Entón, ese pequeno fío que hai entre o ridículo e o maravilloso, desde o momento en que sale a escena, xa o público fai na súa e cada un ten un personaxe distinto. Nós tamén, con toda seguridade, que cada un dos que andan pola rúa véndonos, pois ten un Pelúdez distinto na súa cabeza, que ten que ver coas súas referencias personais. Porque hai momentos na entrevista que igual teño que salir. Como vas? Buenos días. Todo ben? Todo bien, todo perfecto. Me alegro moitísimo. E vosotros que tal? Como sempre. Bueno. Sendo natural, sendo normal, sendo como eles queren que sexamos, e entonces hai unha conexión. Adiós, Rula. Te logueño. Temos aí o seu propio monumento, vai sempre igual, non pode variar. No. A idiosincrasia do país é a idiosincrasia do país, e o traxe de pana, a capucha e o paraugas ten que ir sempre. Filomena, pois, en moitos aspectos é unha desclasada. Entón, pois, ela pretende ser moito máis guai, moito máis moderna. Además, a Nora, que é super moderna, sempre vai con lo último do último. Entón, ela, pois, mesmo na fala, tamén é un pouco desclasada. E mesmo meter algún castropada e demais. Filomena, por exemplo, pois, mira, pode levar un modelo de Luchino e Visconti. Perdón, si, era Luchino e... No, era Luchino e Visconti, sí. Ou pode leválo de Chimpa e Lola. Un bo día, unha rutina de fluxos de mercados, feiras e vendas converteuse en tradición, aventura e ilusión. Un bo día do ano 832 naceu un santo descrito así, bo como ao pan, ao que xa estaría ligada para sempre a vida dunha cidade. Vida e lenda que miramos baixo o prisma da bondade e da paciencia. Un santo bo como ao pan, o que se lle ofrendan os froitos da terra e os alimentos. Cociñabas con leña, poñías 4 pauciños con un lienzo encima, era moi artesanal. Non viñan só os meus pais, senón que había outras familias que agora non se dedican, que viñan tamén. O polvo de aurora está ao dente e sen cabeza, xa que esta parte do molusco non é apreciada polos comensais. A polveira insiste en que hai que tratar a materia prima como se fose un bebé para que non lle caia a pel. Un grupo de estudiantes suecos que vienen a Lugo para conocer Lugo, ya hace varios años que está haciendo y les gusta, el San Froilán también. Me gusta la gente de España que dicen que es muy abierta.
Son días de diversión, pero tamén de atafeo, sobre todo pros que están detrás dos fogóns, porque o San Froilán tamén é unha cita gastronómica. Ninguén marcha sen probar o polvo á feira que se serve nas casetas que os hostaleiros instalan para a ocasión no recinto feiral. Primeiro sal, despois o pimiento e finalmente o aceite. Riquísimo. Mellor que facemos na casa, está riquísimo. Isto é un aperitivo para despois comer máis fuerte. O máis veterano no San Froilán leva 90 anos de festas. É o Pelúdez, un persoaxe literario creado por Antonio de Cora no xornal El Progreso. Viviu durante algún tempo na pluma de Trapero Pardo e hoxe na de Xosé de Cora. Eu penso que Pelúdez responde tamén a unha verdade, a un personaxe que existe, que ven o San Froilán e que pasa o resto do ano no seu concello, na súa aldea, facendo as súas cousas, tratando de amañar os seus negocios, ou ben o campo, a dedicación que sexa, non? Ve o mundo sempre normalmente con unha transmisión de optimismo, ainda que o critica de arriba abaixo e non está de acordo con nada, salvo que lle doren moito a píldora ou que lle conviden a cienfalópodo, como lle chama el o pulpo, non? Sempre damos un ton de amigos. Agora queremos saber máis deste símbolo, desta parella de ficción que revive con cada San Froilán facéndolle unha proba. Quen é máis madrugador? Ai, é o Orgomecedo, sí, o Orgomecedo. Ela, sí. Non, é que hai moito que facer. Antes de sair a traballar a horta e fazer outras cousas, é que hai moito que facer na casa. Sí, e eu teño que darlle moito á cabeza para preparar a xornada, entonces por eso ergue latas. Quen cociña dos dous? Os dous. Pero ele máis, se hai que facer unha paelliña, pero se hai que facer un bon cocido, eso preparo eu. Cal sería o vosso prato preferido? A tortilla de patacas. Depende do día E con quen e agora? Claro, sí. Quen é máis ordenado? Bueno. Isto éche como... Isto éche como economía. A mitad pola mitad, o 50%. Esas vacacións inesquecibles que tivestes? Xa non sei cal dice. Eu tampouco. Non, aquela cando acabamos de recoller todo. E viñemos ao San Froilán recollidos xa todo, os produtos e demais, todo guardadiño na casa, xa sen problema, deixar todo encargado e vir ao San Froilán. Unha película inesquecible tamén? Ai, eu non sei que lle dicir. A Malla, Vimos tantas bonitas. A Malla. A da Malla. A ver, a min gustoume moito esta última que puxeron aí, a de Matria. Matria. Ai, encantoume. Matria encantoume. Sí. Unha ilusión que o mellor aínda non tedes cumprida. Casar a neta. Por exemplo. Casar aos netos. Que lles vaya ben, non? Nese sentido. Non sei, vai ben, senón que non casen, Non fai falta tampouco, Velos felices. Que non soportades? Moitas cousas. Pero que levades pío. Que nos den pulpo quentado no microondas. Quen é máis caseiro? Calquera dos dous, Sí, non. Calquera dos dous, Os dous nos gusta estar na casa, a parte do San Froilán. Quen é máis agarimoso dos dous? Bueno. Ele a veces se ha de comer tanto pulpo, pero é un pouco pulpo. Co cual quere dicir que son eu. Non, pero eu tamén. Pero ela tamén, Non se lle pode dicir que é toxo, non. Non fago máis que atopar xente distinta que a mesma teima que a mí. Hai dúas cousas que son espectaculares para aquel que nos visita, que unha será o día 5 e outra o día seguinte, o día 6,
que o día 5 a verbena galega de antes, que usa o templete este de fondo e se poñen arredor, que recrea pois, o que era unha verbena precisamente nos anos 40 ou nos anos 50, con postos, coa xente caracterizada, con este ano recuperando... De que década vai este 40, 50, eso a verbena galega de antes, que sempre vai por aí. E este ano incluso recuperamos os concursos que se fixeran nos San Froilán que están documentados naqueles anos, que eran concursos de baile, concursos de forzudos, e todo eso vai se recrear aí, ao mesmo tempo que a xente baila, que toma algo, bueno, o sea, se dan clases de baile, é algo digno de ver, porque é como de repente volver, bueno, nunha máquina do tempo. Aquí tamén na Praza Maior realizase o desfile de gando, non? O desfile do gando de San Froilán, que tamén ten 500.000 anos, ten unha particularidade tamén que cada ano facémolo diferente. Facémolo diferente porque cada ano ubicámolo nunha década, non? Pois nos 50, nos 60, nos 70, este ano farémolo nos 80, entón, todo aquilo que aparezca no desfile, a roupa, bueno, menos os animais, que os animais sempre levaron a mesma roupa e a mesma pinta, os gandeiros que veñen con ela, os tractores que veñan, os vehículos que acompañen ese desfile, van a ser todos desa década. Nunha cidade de interior como Lugo, na que o sector agrogandeiro aínda é moi importante, non? Se non abrazamos eso e non cuidamos esa tradición e a máis é o máis bonito que podemos exportar e mostrar, e a xente cando ven a vernos é co que máis se queda, non? O tipo de ter cousas espectaculares e modernísimas que tamén está moi ben e tamén as hai, pero ese abrazo á tradición, eso é o que fai que a xente volvase tola cando temos aquí unha feira ou tal, e de repente ven iso e non sei, é cando reventan os seus móviles e as súas redes sociais. En Lugo vive ese ambiente de festas. Patronais lucenses celebran hoxe o Día do Patrón, San Froilán. O típico é xantar coa familia e visitar o recinto feiral. Gústame moito vir, bueno, veño coa familia e pues, pasamos a tarde, hoxe está un día moi bonito para pasear. Ves por rutina, por aquilo de Beis a Lugo. O San Froilán é unha das festas máis populares do outono galego, con algo máis de 250 anos de antigüedade. Comezou como unha feira de gando e hoxe en día segue atraendo a numerosos visitantes. Me parece genial porque es la fiesta de siempre y se lo pasan los de Lugo y los que venimos muy bien. Pasear, ver a xente pola calle. O recinto feiral concentra a maior parte das visitas. Aquí hai tómbolas, carruseis e infantís e atraccións para todos os gustos. Estas barracas de toda a vida. Se é o que máis me gusta. E o pulpo. Procuramos ver todos os anos. Comer o pulpo. Pois levo moitos anos, gústame todo. Eu teño 5 netos e todos teñen o traxe. A min gustame moito coser, entonces decidí facerlles xa desde pequeniños o traxe de gallego porque sempre me gustou. Ano que ven. E isto terceiro ou cuarto. Xa vieron de bebés. Sí. Sempre vestidos o Domingo das Mozas. Sí, sempre. E máis o Día das Letras Galegas. E o Día das Letras Galegas sempre tamén. Antes de atravesar a muralla para entrar no San Froilán, o 4 de outubro, o que si fixemos foi ter unha cita con algúns dos segredos mellor gardados do ano. Iso sí, sen desvelar nada. Notas que algúns ás veces pensan que somos reais. Sí. E falannos como se fóramos reais, Un home extraordinario, sobre todo moi honrado. E unha palabra del é un documento. Isto todo o mundo ali na nosa vila o sabe. O que diga el non vai falta asinar. De fiar. Totalmente. Como dicíamos eso dos nosos Petrucios. Ben, pois unha persoa intelixente. Ahora retranqueiro non hai máis. Como é Filomena? Pois estando no sitio onde estamos, que vou decir? Tendo aí a referencia a Rosalía atrás, que vou decir dela? É maravillosa.
moi maravillosas, cada vez máis guapas. De que falas, de Rosalía ou de Filomena? De ti, falo dela tal. Pois, é unha muller que sabe estar no mundo, como sempre, acompáñame sempre a todos os lados. É unha muller moi traballadora e moi máis, moi máis. Si, hai xicos pequenos, ai, Dios mío, que non los toque. Non. Como vou dicir máis dela? Nunca me levou a contraria, nunca me desacreditou diante do fillo. Pois é un pequeno, pois demos estudos, por suposto. Home, non nos agarrou moito. Non agarrou moito, pero sí, pero queda na casa, traballa na casa e na máis a súa muller, a Vanesita, que aínda que é unha rapaza non é nada malo, moi moderna, sempre vai. Bueno, eu moito mellorei na miña vestimenta desde que teño a nora que teño. Traballan os dous na casa, montamos ali unha cooperativa, como hai que facer cos veciños. A ver, as cousas van para diante e hai que loitar polo rural, hai que loitar para que vaya para arriba. As xudas non temos todas que xeramos. Pero bueno, vamos indo. Non. Eu mesmo digo, a tasca que temos ali, como todas as aldeas, non lles debían cobrar impostos, ao contrario, debían de dar unha indemnización todos os anos para que non morran. Mi sufrimiento, si tú supieras la pena tan grande que llevo acá adentro. Si tuviera que dar un nuevo abrazo, abriría mis brazos, no lo dejo marchar. Vengo naciendo así, amor universo, que me transforman, que me iluminan y glorifican lo que nunca decidí. Vai ser un dos focos principais, dos escenarios principais das festas. Aquí, neste mesmo espazo, vamos a ter desde o espazo hip hop con ofertas dese tipo de música e o que a rodea en moitas ocasións, porque vai haber ese día hasta caricaturas, exemplos de como facer graffiti, concursos, pelexas de galos, etc. Electronic Music Festival, que é outro concepto totalmente diferente, con DJs de música dance, o Sanfroi Dance, que tamén é unha mostra de músicas moi bailables para que a xente se divirta, o Sanfroilán Sorrí, coa actuación de 3 monologuistas que o ano pasado estaba isto abarrotado de xente rindo, que é increíble, que antes pasasen os coches e agora este a xente ríndose, entonces é algo moi bonito. Os cacharritos están máis para lá, están na zona do parque, no recinto feiral. Non, esos que non falten, pero poden ir un momento os cacharritos e despois poden vir por aquí a calquera das outras actividades, porque a meirande parte das mesmas están concebidas dun xeito familiar, máis aló dos horarios de cada neno. É unha festa moi especial en Galicia e queríamos vir a pasar o día aquí. Fai un día maravilloso, os rapaces querían vir ás atraccións, aquí estamos. Nosotros somos de Ourense, vimos o San Froilán porque todos os anos é unha tradición. Eu viño coa miña irmá e cos mozos, somos 4 e a comer pulpo e a disfrutar do día. O certo é que despois as rúas están cheas de xente e que cando estás vendo as cousas ves como a xente está divertindo ou como ou ves a cara de sorpresa, entonces, entendes que algo estás facendo ben, non? Supoño que non é o gusto de todo o mundo, porque eso xa dixen antes que é imposible, pero eu creo que cada un vai atopando o seu oco. De Cambre a Coruña, es que nos gusta moito esta festa, venimos todos os anos. Por tradición e porque, por xuntarnos, por estar xuntos, por dar unha volta. Veu ver a Feira das Vacas, que é o que máis lle gusta no mundo. Desde as administracións públicas temos que ir non só a esas cousas máis
multitudinarias ou mainstream que chaman agora, que se achegan a todos os públicos, non? Senón tamén temos un deber de mostrar, sobre todo desde as áreas de cultura, pues, as diferentes formas de cultura que hai no mundo para que todo o mundo se sinta representado, non? Tú só tens que plantarte en Lugo e deixarte levar. Non require máis esforzo de ti que deixarte levar. Todo está cerquísima. Ti podes estar agora mesmo aquí nun concerto e tes outro aí dentro de cando acabe este, ou antes de que acabe este xa empezou aquel, para diversificar un pouco os públicos. Entón, se non te está gustando moito, podes ir a ver aquel outro, de aquel outro podes ir a tomar algo, cenar rápido, porque despois empeza outra actividade. No camiño de un ou outro podete sorprender pois, uns dinosaurios de 5 metros ou o que sexa, porque tes un itinerante por aí polo medio. Entón, é só deixarse... A sorpresa, non? A sorpresa.